Os e mulleres de todo o país acabamos de asolagar Vigo, de paralizar Vigo, demostrando a capacidade que ten o movimento feminista galego. Cando nos unimos na nosa diversidade, somos quen de parar o país. Estamos antes hasta as portas dun 8 de marzo e acabamos de demostrar que podemos, unidas, facer o que nos queiramos. Podemos denunciar e debemos denunciar as discriminacións que todos os días nos aniquilan, que todos os días nos sobrepasan. Hoxe as mulleres demostramos na nosa diversidade, desde as mozas, as maiores, as empregadas, as asalariadas, as xubiladas, que unidas somos fortes, que unidas podemos parar o país, que se nos paramos, o mundo para. Estamos a nada dunha folga de mulleres, dun paro internacional de mulleres que vai a reunir a mulleres de todo o mundo en loita polos nosos dereitos. Imos demostrarlle ao mundo que exiximos xustiza, que somos a metade da humanidade, que a metade da humanidade nos pertence e que non imos parar hasta que conquerir o exercicio dos nosos dereitos.